Esta mañá presentábase en Ribeira a terceira edición da Feira de Automóviles Híbridos, Eléctricos e Vehículos de Ocasión. Terá lugar os días 17, 18 e 19 deste mes de xuño e estará organizada pola Asociación de Empresarios. A feira contará coa presenza de 13 marcas, dúas máis que na última edición, que presentarán as súas últimas novidades na gama híbrida e eléctrica, con algunha presentación en exclusiva. Marcas que veñen tanto da comarca como de Santiago van a estar presentes, vamos a ter un volumen de vehículos superior ao do ano pasado, ampliamos o espacio de exposición, ampliamos en marcas que van a estar presentes, neste caso en dúas marcas máis, e queremos tratar de traer ao centro do pobo pois o produto que temos nas nosas exposicións e con eso conseguir que o cliente se familiarice co produto que está agora presente o que está por chegar, con presentacións de vehículos que van a ser en exclusiva para ese fin de semana e que queremos que a xente pois, o vexa, o disfrute e se o tempo nos acompaña, pois que sea un fin de semana lúdico dentro do concello. Nós seguimos sempre apostando por dinamizar, queremos que Ribeira teña tanto a nivel de hostelería, a nivel de restauración, a nivel de comercio, que con este tipo de eventos, pois que a xente do Barbanza, de concellos limítrofes, se acerquen a este tipo de celebracións e, aparte, pois, bueno, disfruten do concello de Ribeira, non? Dende o concello, que colabora tamén coa patronal local na organización desta cita, destacaron a importancia da actividade, que volverá a contar tamén co vehículo de ocasión, que ten agora mesmo unha alta demanda. O vehículo híbrido como eléctrico eu creo que é unha realidade que non ten volta atrás, é verdad tamén que hoxendía o que é o vehículo de primeira man está tendo problemas de suministro que retrasan a entrega e creo que a idea tamén de meter o que son os vehículos de ocasión dentro da feira pois lle dá un valor engadido a estes 3 días pois que creo que vai a ser importante para moita xente e sobre todo para intentar, verdad, que as ventas pois podan seguir subindo. A feira celebrarase na Praza de España, arrancará o venres 17 e prolongarase durante toda a fin de semana. A entrada ao recinto será de balde.